Atención, porque ven o mal tempo, ven a gripe e hoxe vai nos contar Héctor como facer con esa vacinación que xa está en marcha. Non, eu xa puxen. Poñereina. Bueno, la da gripe sí. Sí, pero eso sí, poño todos os anos. Non, nin este ano, nin nunca. No, nunca a poño, no. E logo por que non? Porque non son propenso a collela. E considera importante que a xente a poña en xeral? Ai, cada un que faga o que pense. Sabe poñela. Sí, a ver, o que estea propenso a coller a gripe, sí. A mí me vacunaron desde pequeno, desde que nacín poño vacuñas e nunca collín nada. Non quero poñer nada, di ese home. Que tal, Héctor? Moi bons días. Moi bons días. Por que hai que invitar a xente a vacinarse da gripe? Pois de momento hai que irse preparando para esa vacina que ven, e si é certo que é moi interesante vacinarse da gripe, especialmente se pertencemos a grupos de risco. Primeiro porque, pensamos moitas veces, é unha gripe, non pasará nada e tal, pero esa gripe moitas veces leva aparellados outros problemas tamén de saúde que se van sumando, e sobre todo se temos patoloxías, temos que vacinarnos da gripe porque estamos previndo a hospitalización ou incluso mesmo a morte. Así que hai que vacinarse. E cales son eses grupos de risco, os grupos diana desta vacinación? Pois mira, dende fai uns anos aproveitamos cada vez que se vacina un da gripe para vacinar tamén do gripe e da COVID, das dúas cousas, non? Vale. Entón temos aí esas dúas vacinacións, a da gripe e da COVID, que ademais se pon unha en cada brazo, e moitas veces sí? claro, a Anda, xente di, dos por un. pon as dúas no mesmo brazo, non? Ponse en brazos diferentes, por se unha das dúas dá reacción, pois realmente saber cal das dúas foi a que deu reacción. Temos aquí a poboación diana que debería vacinarse da gripe e do COVID agora en nada xa, porque a finais deste mes empezará xa nalgúns grupos a vacinación e, sobre todo, o mes de outubro é o mes clásico para vacinarse. Cales son? Pois, sobre todo, maiores de 60 anos, residentes en institucións pechadas, falamos de residencias de maiores, pero tamén de discapacitados, mulleres embarazadas. En calqueira trimestre do embarazo, poden vacinarse. Lóxicamente, persoal sanitario e sociosanitario, todos estes traballadores e todas estas persoas son as que están chamadas a vacinarse das dúas vacinas, do gripe e do COVID. E hai tipos de vacinas da gripe? Sí, no caso da gripe, que tamén o grupo de poboación diana que estaría chamado a vacinarse da gripe é todavía maior, pero temos tres formas de vacinas diferentes. Unha dela é a de alta carga tetravalente. Que quere decir isto? Pois é algo así como unha especie de vacina da gripe plus, por así chamarlle, é unha especie de vacina da gripe que leva unha alta carga viral. Leva catro tipos diferentes de virus da gripe, combinando gripe A e gripe B, os dous tipos, e claro, cando poñemos estamos protexendo contra todos. Eleva esa alta carga viral porque así asegurámonos que realmente nos protexemos todavía máis fronte a eses virus. Falamos de que xa o ano pasado fixos unha proba piloto con algúns grupos de poboación e vemos que reduciu a hospitalización nun 30% máis que a vacina normal. Entón, por eso é tan interesante esta vacina de alta carga, sobre todo para maiores de 70 anos. Pero logo temos outra que sería a estándar, que sería tamén de 4 tipos de virus, e que aí, digamos que as persoas chamadas a vacinarse son de 6 a 23 meses e logo de 5 a 70 anos, e un pouco aí a eses grupos poñeríaselle a estándar, a tetravalente estándar, e logo temos a novidade do ano pasado que este ano repite, que é a trivalente, unha que leva 3 tipos de virus da gripe, solamente leva 3, pero ademais esta especial é para os nenos entre 24 e 59 meses e sen agulla, que esa é a principal novidade. Que me claro, dis? os nenos están encantados. Xa hai algún adulto que a pide tamén. Se vai ser sin agulla pero tamén a quero eu. Pero como funciona? Pois mira, teño aquí unha para que se vexa realmente como sería, non? Vemos que o adaptador que leva na punta, realmente aquí non hai agulla, non leva nada, isto non pincha. Isto que é unha esponxiña, vemos que é unha parte de arriba que branda. Isto poñémolo xusto no nariz, pegámolo aí no nariz e queda selado por esta parte brandiña para que non escape nada, e simplemente o que ten que facer o neno é respirar normal, e nós o que facemos é apretar, e o líquido, o sea, a propia vacina, sae como se fora nunha nube. Imos velo, mira, sae así, tal cual, como unha nube, queda como nebulizado o líquido, ves que crea como esta especie de nube, e que realmente, pois, o líquido sae tal cual, como unha nube, aí o temos. Este vaporciño de vacina, e realmente entra polo nariz, absorbes exactamente igual, e claro, sen agulla, aquí non hai agulla. Pero iso estáse poñendo xa aos nenos que se vacinan da gripe? A temporada pasada empezou a poñerse os nenos, e claro, a aceptación é altísima, porque claro, o medo das vacinas sempre é a agulla nos nenos. Entón, claro, cando ti realmente pos a vacina polo nariz, e realmente non lle doeu,
pode molestar un pouco, pois como cando nos entra auga polo nariz. Cosquillas Un pouquiño, sí, un pouquiño, pois que eso entra esta especie de auga que entra polo nariz, pero realmente isto non doe. É igual de eficaz, claro. Exactamente igual de eficaz, eso sí, a parte mal é que só é para os nenos. Os adultos, de momento, non teñen esta opción. Non vale que os pais a pidan. É unha cousa, Héctor, porque estamos agora estes días tendo aí un pouco de fresquiño, cando hai que empezar a preocuparse de verdade polos contaxios ou xa están aí? Pois de momento aínda non estamos vendo ese aumento de contaxios, pero sí é certo que se seguimos con estas temperaturas pronto empezarán. Entón, que podemos facer como sempre? Previr. Sí é certo que a vacina todavía non empezou a campaña, pero xa che digo que está aí a piques de empezar, entón o que podemos ir facendo de momento é reforzar o noso sistema inmunolóxico con alimentación. Vale. Non fai falta comprar suplementos, podemos con alimentación reforzalo. Mira, o sistema inmunolóxico noso funciona, para que funcione ben, necesita 3 elementos: a vitamina C, a vitamina D e o zinc. Eses 3 elementos para que funcione perfectamente. Coa vitamina C, digamos que é a nosa primeira barreira de defensa. Cando chega un virus ao noso corpo, a vitamina C que temos no noso corpo vai tratar de frealo. Como a conseguimos? Con laranxas, con tomates, con kiwis, con brócoli, todo eso son alimentos ricos en vitamina C que van frear ese virus en primeiro lugar. Se ese virus, que é moi listo, pase esa primeira barreira, temos a segunda barreira de defensa, que é a do zinc. E como estimulamos o zinc? Bueno, lóxicamente con ostras e améndoas, pero como as ostras son máis caras, pois podemos recurrir a cousas máis sinxelas como o atún, a pataca, o leite, os ovos, as améndoas que temos por aquí, o millo. Todos estes alimentos son ricos en zinc e o que van facer é reforzar ese sistema inmunolóxico e a vitamina D, que tamén a precisamos, para estimular a creación de células de defensa. Así que vitamina C, vitamina D e zinc, fundamentais para facer frente aos virus. Para facer frente aos virus que veñen xa. Creo que temos preguntiñas de WhatsApp para Héctor. Imos a tratar de responder as máximas, como sempre, sobre este tema. Imos a ver a primeira, que nos chega para ti, Héctor. Aí está. Ui, axúdame. Que hai de certo niso de que a vacina da gripe pode causar gripe? Bueno, un mito super común. Vacineime da gripe e xusto collín gripe. Por exemplo, a trivírica esa que nos estabas contando, claro, saes de aí dicindo, atopome fatal, claro. Claro, puxeronme 3, 4 virus, imagínate, coa reforzada que son 4, pois que me puxeron aquí? Saín coa gripe seguro. Bueno, isto é totalmente falso. Cando vacinamos da gripe, sí que é certo que a vacina leva dentro os virus, pero leva os virus atenuados, é dicir, non leva o virus vivo, non nos van poñer o virus vivo, senón que leva un virus, digamos que medio morto, por así decirlo, para que o noso sistema de defensa aprenda a defenderse. Por eso as veces dan un pouquiño de reacción os primeiros días. Si é certo que despois de poñer a vacina durante 2, 3 días podes estar un pouquiño así irregular, pero é porque o teu sistema de defensa está aprendendo a defenderse fronte a ese virus, pero eso non che causa gripe. Non é excusa para non vacinarse, non nos pomos malos. Imos con máis preguntiñas para Héctor. Se estou tomando antibiótico, poden inferir na vacina da gripe? Que interesante. Vale, se estamos tomando antibióticos e temos cita xa para poñer a vacina, non a cambiamos. Poñemos igual a vacina, non hai ningún problema, os antibióticos non van a interferir, estamos co tratamento que necesitemos tomar, pero temos a cita, non a perdemos, imos e poñemos a vacina, que non pasa nada, non hai ningún problema. Non hai ningunha interferencia. Mais cuestións sobre este tema. Teño alerxia ao ovo. Podo vacinarme da gripe? Ui, claro, ten que ver, non? Ten que ver, porque esta persoa seguro que xa o sabe, porque cando lle diagnosticaron alerxia ao ovo xa lle explicaron o tema. É que, claro, as vacinas incúbanse en ovo. Entón, claro, é certo que as vacinas, moitas das vacinas que temos, as de ARN mensaxeiro non, pero as clásicas, si é certo que levan normalmente pequenas trazas de ovo. Pero, con tranquilidade, pode vacinarse igual, ainda que teña alerxia, porque é moi improbable que eso ocasione unha alerxia, porque son trazas mínimas de ovo e non vai haber ningún problema. De todos formos, cando poñemos a vacina, sempre estamos ali un ratiño despois, por se aparece algún tipo de reacción. Pero pode vacinarse tranquilamente, porque é moi improbable que desencadee unha alerxia. Que haxa reacción, pois que importante iso. Último WhatsApp rapidamente que nos dá tempo, Héctor. Podo vacinarme se estou arrefriado? Se estamos arrefriados, podémonos vacinar sen ningún problema. Eso si, se temos febre, se por exemplo temos 38, 39 de febre, temos cita, vamos a cambiala. Si é certo que se estamos con fiebre, mellor esperar, pero por estar arrefriado non hai ningún problema. Eso si, un truquiño rápido. Está demostrado que se dormimos ben a noite anterior e a posterior a poñer a vacina, mellora a súa eficacia. Bueno, pois que interesante isto que nos contas, Héctor. Genial. Bueno, pois máis que aprendemos, como sempre, con Héctor, 1:29.